my dear. The stars creak, I should sleep, it's keeping me awake. It's the house telling you to close your eyes. And some days I can't even trust myself. It's killing me to see this way. 'Cause though the truth may vary, this ship will carry our bodies safe to the shore. Buenas tardes. Que tal? Son Esteban. Cando e como comenzaches a escribir poesía? Bueno, pois eu empecé a escribir moi novo. Eu creo que recordo os meus primeiros poemas en segundo de XB. Debía ter eu pois entre 7 e 8 anos. E era porque, bueno, tanto a miña nai como o meu pai pois escribían de vez en cando algunha cousiña e me quedou así un pouco na cabeza esa cousa. Resultouche difícil entrar no mundo da poesía? Pois nunca reparei neso. Eu creo que tiven sorte de topar con xente que escribía poesía no meu pobo, de estar un pouco con eles, e despois pois tiven a sorte de mandar un poemario a Xerais e que fora publicado e despois gañar algún premio, e foi a entrada un pouco así a poesía. E que aportou a poesía á túa vida? Bueno, eu creo que non podo vivir sen escribir de cando en vez. Me imagino que todos o facemos. Hai xente que o leva ao boli, pero outras persoas simplemente pensan e non o escriben. Eu creo que sí que a poesía me axuda fundamentalmente a ordenar o mundo, a ordenarme a mí, e entón me aporta, pois, non sei, me aporta pensamento, me aporta beleza, me aporta un montón de cousas que non se poden casi expresar sin facer unha poesía para expresarlas. Que cualidades crees ti que debe ter unha persoa para chegar a ser poeta ou escritor? Pois ter ollos, mirar e traballo a hora de poñerse a escribir. Todo o mundo eu creo que fai poesía. Escribes para un determinado grupo de lectores? Nunca. Escribo o que me apetece e como me apetece, ou como me deixa a poesía facelo. Normalmente non son capaz de escribir como a mí me gustaría. Que tomas como referencia para facer poemas? Pois calquera cousa, non sei, pero en todo caso creo que en todos os meus libros a observación do territorio, da natureza e das relacións que se establecen entre as persoas e con un mesmo. Pode un poeta vivir da súa poesía? Pois si é moi bo, e eso, pois, ao mellor, sí. Cal é a situación da poesía na actualidade? Home, na actualidade, a verdade é que na actualidade están pasando cousas moi interesantes, non só na poesía, senón a nivel da arte total, que é un momento onde hai moita xente, con moita creatividade, con moita capacidade, e o que sucede neste país é que non hai plataformas que podan, pois, exportar de algún xeito a súa voz ou facilitar o seu traballo. Cal é o teu poeta preferido? Non podo dicir un preferido, iso é como preguntar cal é o meu animal preferido. Pois aí me gusta o cervo, o porco, e encántame tamén calquera paxaro, un papo rubio, entonces non podería decir. Cales son, segundo o teu xizo, os imprescindibles para nós, os libros? Para vos, libros de ler, calquer tipo de libro do mundo mundial. Ningún libro é imprescindible. En todo caso, creo que
eso o veredes vos a medida que vayades lendo libros, e como algún deles seguramente se vos faga imprescindible. Unha das cousas que máis nos chamou a atención ao acabar de ler Areados é a presenza do tigre en case todos os poemas. Que pretende simbolizar a través del? Bueno, en Areados é un tigre sen boca. Que pregunta tan difícil. Para explicar eso tería que volver a escribir ese libro. En todo caso, eu creo que ese tigre sen boca fala de algo que está moi profundo e para o que non hai linguaxe de como expresalo. E algo profundo, é algo doloroso e algo precioso ao mesmo tempo. Pero está tan fondo que non ten linguaxe como para ser expresado. En que te inspiras para facer un libro tan diferente como o libro dos cans? Pois non o sei, eu creo que é o azar. Eu creo que un vai pululando polas cousas, polas conversacións coas outras persoas, polo contacto coa natureza. Eu creo que a clave de toda a poética, de toda a intelixencia, nunca está dentro. E finalmente, gustaríanos que nos confesases cal é o libro de poesía que case se sabe de memoria, ese que lé e relé tantas veces. Pois non me gusta normalmente releer ningún libro de poesía ni ningún libro de nada. Soon it will be over and buried with our past. We used to play outside. Quero que vos caiga na cabeza un par de tigres, que vos anden pola boca todo o día, que vos resoen na cara, que penetren nos vosos ollos, e non saibades por qué, que vos cansen, que vos abafen, que vos farten, que vos saian da memoria máis profunda. Quizáis ás 12 en punto, cando ninguén o espera. Quero que vos caia na cabeza un par de tigres, así de dolorosos.